Ola, ola, benvidos unha vez máis a Polingra. Xa sabemos que levamos unha temporadiña sen deixarnos ver, pero vamos vos compensar con material que creemos que está moi guai para o Samaín, para falar do alén, das enerxías, dos maleficios, dos feitizos e, sobre todo, dos muletos que nos protexen do mal. Porque o Samaín é a celebración na que o alén se xunta coa vida. E nós que somos galegos deso sabemos un pouquiño. Por iso vos presentamos un material no que damos a coñecer os amuletos que nos protexían os galegos e de que cousas nos protexían. Nada máis interesante que descubrirnos a nós mesmos nas aulas cunha temática que suele atraer moito. Trátase dun crucigrama. Neste crucigrama temos a imaxe de distintos amuletos que cada un ven acompañado do seu nome. O que imos ter que facer co exercicio é vincular cada función máxica destos amuletos ao amuleto correspondente. Os amuletos correspóndense aos amuletos deseñados por Sargadelos, que creo que non me equivoco se digo que foron uns dos maiores difusores e conservadores deste tipo de tradición. Como sempre, tedes na caixa de descripción o link que vos leva a este documento para poder descargalo. Se queredes que vos pase a resposta a este exercicio, tendes que difundir o vídeo e intentar que cheguemos a 100 suscriptores. 100 suscriptores, me estou chalando. Pero bueno, a 100 suscriptores. Cuidado coas neiras, que xa sabedes que delas hai.